benvidos á presentación oficial do primeiro viño de Abelas Ailas, o do Abó Marcelo, un monovarietal de Albariño Rías Baixas que chega en primicia a esta primeira xornada do Foro Gastronómico de Santiago de Compostela. E chega coa emoción que dá a ilusión polas cousas ben feitas e polo agarimo co que se creou este produto. Non é o primeiro da liña de Abelas Ailas Licores que xa conta no seu haber unha ampla gama de destilados ben situados no mercado, pero si supón a primeira incursión desta empresa de Noia no mundo da viticultura. E para levar a bo porto este proxecto, que é mellor que rodearse de talento para elaborar un viño, talento para destilo e tamén talento para maridalo. Foi así como da lembranza dun viño feito na casa do Abó Marcelo, Abelas Ailas uniu esforzos coa adega Coto Redondo para elaborar este 100% albariño da zona do Condado, que nos trae a mellor tradición dos viños brancos da zona, caracterizados polo seu equilibrio, pola boa acidez e polas notas florais. Feito o viño, quixeron vestilo coas pingas de colorido que definen a liña de produtos de Abelas Ailas. Entón buscaron arte e talento e atopárono no estudo de Marta Lojo de Cambados, que soubo captar a esencia de Abó Marcelo, un equilibrio entre a tradición e a modernidade, recollidos nun pacagui que xoga con 4 cores, alegres e rechamantes. 4 cores que recollen 4 aspectos que definen o Abó Marcelo: tradición e respeto polo produto, modernidade e técnica, creatividade e ideas propias e espontaneidade e valentía. E como diría o propio Marcelo, o que non teña padriño queda sen bautizo. Entón nos quixemos asegurarnos un bo bautizo, e non nos acompañan só padriños, sino que nos acompañan 4 padriños, a falta de 4 cociñeiros que están aquí hoxe connosco e que representan ese espírito que Abelas Ailas quere imprimirlle a este viño que hoxe nace oficialmente no mellor dos escaparates posibles. Eles son Manuel García, do Retiro da Costiña, de Santa Comba, que conta cunha estrela Michelin, nacido no seo dunha familia de longa tradición no ámbito da restauración. A súa aposta por unha cociña limpa, na que destaca o produto sempre de inmellorable calidade, fíxolle alrededor dun posto no Grupo 9. Tamén está con nós Eloi Cancela, xefe de cociña do Garum Bistro de Santiago. Traballa unha cociña contemporánea na que transmite un profundo respeto ao produto e na que incorpora técnicas de alta cociña para conseguir redefinir os pratos máis tradicionais, unha relectura moderna á nosa tradición. O terceiro cociñeiro que nos acompaña é Álvaro Villasante, a fronte do restaurante Paprika de Lugo dende o ano 2007. O seu carácter activo emprendedor levoulle a desenvolver a súa trayectoria culinaria da cabalo entre Lugo, Miami, Barcelona ou Tenerife, conseguindo unha cociña creativa e moderna. E por último tamén está connosco Francisco Piñeiro. A paixón no traballo e a arte de transmitir sensacións en pequenos bocados definen a este xoven Premio Nacional de Gastronomía Salvador Gallego 2011-2012. Neste ano que comeza unha nova etapa na que buscará novos retos e novos proxectos para seguir aprendendo na súa trayectoria, representa para nós a espontaneidade e a valentía que queremos imprimirlle a un proxecto que inicia a súa andaina, como é o viño o do Abó Marcelo. E sen máis, deixolles agora con Antonio Méndez, de Bodegas Coto Redondo, e tamén con Luis Romero, xerente da empresa Abelas Ailas, non sen antes agradecerles a súa presenza aquí hoxe. Bueno, gracias pola asistencia. Eu vou ser breve, perdonaime porque estuve moitos anos en Madrid, entonces a veces mezclo o galego co castelán, son un pouco raro. Pois bueno, nós somos unha adega, como dixeron antes, da subzona do Condado do Tea. A uva procede toda que está dentro desta marca, tamén da subzona do Condado do Tea, polo cal os viños deberían de ser, digamos que con toques minerales, moi suaviños en boca, acidez moi baixa. De feito, este viño que está degustando é 2011 e simplemente leva en botella, non chega a 8 días, o cual necesita polo menos 2 meses máis en botella, que sería o idóneo, pero a maior parte dos que estades aquí, a que non vos parece un 2011? máis ben parece ainda un 2010, perdón. Entonces, bueno, eu